Ben, boa tarde de novo. Este plan de financiamento é unha realidade que conta co aval e o consenso das tres universidades. O sistema universitario conta cun novo plan de financiamento que se caracteriza por ser dinámico, flexible, sostible, equitativo e eficiente. O novo plan de financiamento é acordo cos novos tempos e apoia o logro da excelencia, prima a eficiencia na xestión universitaria e o logro de resultados en docencia, investigación e transferencia á sociedade. Estas non son as miñas verbas, é evidente, señor conselleiro, e tampouco son as súas. Son parte do discurso do anterior conselleiro, o actual alcalde reprobado de Ourense, na súa comparecencia realizada 8 de febreiro de 2011, hai agora 5 anos, para explicar o Plan de Financiamento Universitario 2011-2015. O que vostede decía aquel día, hai 5 anos, e de acordo co que figura no Diario de Sesións, era que o plan é froito do diálogo, do consenso e da concertación coas universidades. Oxe tamén o dixo. O que decía vostede, como voceiro do grupo maioritario, é que este partido cumpre coa universidade, este partido cumpre coa administración, cumpre cos seus compromisos e outros non poden decir o mesmo. Eso decía vostede aquel 8 de febreiro de 2011. E eu pregúntolle hoxe, señor conselleiro, con quen cumpriron vostedes eses compromisos? Con quen cumpriron? Coa universidade, dende logo, non. O anterior plan de financiamento universitario foi na práctica un plan para a reconversión da Universidade de Galicia, baseada esta reconversión en tres líneas de actuación fundamentais. A primeira, a asfixia financiera, como despois analizarei. En segundo lugar, o caos organizativo e normativo que vostedes levaron a cabo. En terceiro lugar, un réxime estrito de adelgazamento sobre os cadros do personal da universidade, como tamén explicarei máis adiante. Todos os informes, absolutamente todos os informes de todas as fontes sosteñen esta triple demouca. Os presupostos aprobados polos consellos sociais das tres universidades amosan un recorte de 77 millóns de euros entre o 2010 e o 2015. O informe do Tribunal de Contas do Estado determina que as universidades galegas viron reducidas as súas fontes de financiamento un 17,06%. 9 puntos por riba da media estatal entre os anos 2008 e 2012. 124 millóns de euros de reducción orzamentaria. Unha reducción orzamentaria que afectou especialmente o capítulo 6, transferencias de capital, os investimentos reais, un 33,2% de descenso de investimentos a través de transferencias de capital. Perdemos 1000 profesores universitarios entre os anos 2010 e 2014. Señor conselleiro, podemos engadellarnos e discutir as cifras, podemos mentir ou desmentir sobre as fontes se o desexa, pero o que non podemos discutir, imagino que hoxe non o fará, é que se fixe un recorte importante nos orzamentos da universidade. E vostedes, cando presentaron o plan de financiamento 2011-2015, dixeron que iban a incrementar os orzamentos, e non o fixeron. Polo tanto, mentiron, e mentiron gravemente. Por tanto, nego a maior, o plan de financiamento universitario do goberno galego non serviu para blindar nin garantir a suficiencia financiera, e o demostrarei despois claramente. Fíxese vostede, señor conselleiro, a gravedade da situación, que excede calquer cousa que aquí podamos demostrar. A Universidade de Santiago de Compostela vén de poñer en marcha un plan de axuste contable, para unha universidade pública. Para que? Pois para facer fronte a un déficit de 14 millóns de euros e unha débeda de 50 millóns de euros, e ademais, según dice o seu propio reitor, este plan de axuste implicará a amortización de preto de 500 postos de traballo máis durante os vindeiros anos. O propio reitor da Universidade de Santiago afirmaba que a USC non recibía por parte da Xunta de Galicia nin o suficiente para pagar as nóminas. Isto é o que dice un reitor, señor conselleiro. Outro exemplo, Universidade da Coruña ten interposto un recurso de contencioso administrativo polo incumprimento do plan de financiamento, as promesas do señor conselleiro, e pola débeda acumulada coa propia universidade de case máis de 9 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. O reitor
da Coruña denunciou a falla de liquidez da universidade e as débedas con proveedores por máis de 5 millóns de euros. Supoño que iso é porque lle sobran os recursos do seu plan de financiamento. E este é o verdadeiro resultado do seu plan de financiamento, señor conselleiro, non se engane, non nos engane a nós, por favor. O resultado do seu plan é unha universidade sen recursos e avellentada. Sí, avellentada. A metade do profesorado das universidades galegas ten máis de 51 anos. Eso é o futuro que nos depara para a Universidade de Galicia. Máis de 51 anos a metade do profesorado que imparte docencia. Pregunto unha cousa que se me ocurre así, a mellor ao azar. Ten pensado vostede e ten contemplado neste plan de financiamento algún tipo de estrategia para renovar as plantillas docentes da universidade? Porque semella que é necesario. Semella que eso sí é unha prioridade e unha necesidade. E se falamos de investimento en I+D+I, entón, conselleiro, xa definitivamente temos que poñernos a chorar. E non lle xa cero. Vostede coincidera comigo. Recomendo a lectura do último informe da Fundación Cotec para a Innovación. Créame, señor conselleiro, que é para botarse a chorar ou senón para tremer de medo o que dice ese informe. O gasto en I+D+I diminuiu un 33,8% no período 2009-2015 en Galicia. Pasamos do 0,97% do PIB en investigación ao 0,82%. Estamos no posto número 12. Somos os líderes en innovación de todo o Estado. Estamos moi por debaixo do 1,23% medio de PIB investido en todo o Estado e xa non digamos a anos luz do 2,4% de investimento medio en I+D+I da Unión Europea. En Galicia temos 170 euros de gasto medio por habitante en investigación, 109 euros menos que a media estatal e 4 veces menos do que inviste en investigación o País Vasco. Ocupamos o posto número 13 de todas as comunidades en investigación. Temos 1.500 investigadores menos no noso país. E non pretendo aburrilo, señor conselleiro, pero eu creo que aínda que hoxe, non nos aclare ninguna cuestión, me gustaría que cando menos nos respondera unha. Para min é a máxima preocupación hoxe e supoño que para todos os galegos tamén. A pregunta é, temos tocado fondo xa, señor conselleiro na universidade, temos tocado fondo? Porque se non temos tocado fondo, entón os problemas para Galicia van a ter difícil solución, pero non para esta xeración, sino incluso para vindeiras xeracións, porque o que non investimos agora en investigación é un lastre para as vindeiras xeracións, un lastre moi difícil de resolver. Vostede reincidiu, ou fai habitualmente na súa verborrea, sobre un modelo de financiamento en base a resultados. En que se concreta ese modelo de financiamento en base a resultados? Pois en base a ter en conta unha chamada tasa de rendemento académico, a produción científica e o tempo medio en atopar traballo dos universitarios, dos titulados, imagino, como se a universidade tuvera responsabilidade en determinar o tempo medio que ocupa un universitario en atopar traballo. Non é culpa eso do mercado laboral, nada ten que ver con eso o goberno galego, é unha responsabilidade das universidades. E logo fala tamén dun sistema baseado onde ten protagonismo un sistema de concorrencia competitiva. Que é a concorrencia competitiva? Pois poñer a competir as universidades polas migallas orzamentarias que son os orzamentos habituais da Xunta de Galicia. O anterior plan, yo dixen ao principio, o dixeron vostedes, ia chegar máis fondos para as universidades. Mentiron, non foi así, e vostede o sabe. O se o dixo de novo, este plan vai a chegar máis fondos para a universidade. E eu me pregunto, por que estrana circunstancia temos nos que creerlle a vostedes, señor conselleiro? Non dixen ninguna sola verdade en toda a súa exposición. Por que temos que creer todo o seu argumentario? Vostede basea o incremento de recursos da universidade nunha teórica, nunha hipotético incremento da capacidade para captar recursos e fondos externos. Como vai incrementar a universidade galega a súa capacidade para captar recursos externos? O ingreso, fíxese, señor conselleiro, os ingresos generados por investigación diminuíron un 32% nos últimos 5 anos. Como vai incrementar os seus recursos en base á captación de recursos externos á universidade? A media en todo o Estado xa é un descenso significativo, un 29%. Pois nos estamos por riba da media. 3 puntos. Un 32%
de descenso de captación de recursos a través de investigación. ¿Cómo pretende usted convencernos de que va a incrementar os seus recursos a universidades? Porque cos fondos estructurais non vai a ser. Vostedes os diminúen. E máis, apostan por esa estrategia. Sinceramente, señor conselleiro, eu creo que a Universidade Galega non ten un plan, non ten un plan de financiamento, e non diga por riba, non someta a cidadanía, nin os propios remate, rectores, o insulto de decir que o plan é asumido e ben recibido por parte dos reitores, porque os reitores saben que a política do goberno é o tomas ou o deixas. Eso é así. Un sabe cando ten que negociar cun banco que cando ten que pedir diñeiro o importante é non discutir demasiado, e vostedes son unha banca que sempre quere salir gañando coa universidade, pero xa non lle escola, señor conselleiro. Gracias.